acompañado pola directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Susana Rodríguez, e polo director do Plan de Cultura Marítima de Galicia Horizonte 2030, Óscar Fuertes. O titular do mar, Alfonso Villares, mantivo na Escola Oficial Náutico-Pesqueira de Ribeira unha xuntanza con membros do GAL 5 Ría de Arousa, co fin de abordar a posta en marcha de proxectos que revaloricen a riqueza material e inmaterial vinculada ao litoral galego. Villares aproveitou a reunión para reforzar a difusión da estrategia autonómica en favor do patrimonio do mundo do mar, no que se pretende involucrar, segundo el, o conxunto da sociedade, das administracións e do sector marítimo, e onde se aposta tamén porque os grupos de acción local do sector pesqueiro desempeñen un papel protagonista e promovan proxectos que contribúan a recuperalo e a poñelo en valor. Un plan que é pioneiro, aúna o interés que ten a nosa xente, o noso sector, a nosa terra, de poñer en valor a cultura material e inmaterial, ese pasado que temos, do que nos sentimos tan orgullosos todos os galegos, e que non é solamente un pasado, tamén ten que ser un presente e un futuro. E para iso é este plan. Este plan é para que ahora mismo, sobre todo a través dos GALP, en donde hoxe pois estamos no GALP de Arousa, para comentarlle todos os seus componentes, enseñárllelo, informar un pouquiño de por onde van as líneas e de que todos nos, bueno, un pouquiño nos fagamos a idea do camiño a seguir. Intentar aplicar este plan en todas cantas accións do futuro se queiran facer, ben dos GALP ou tamén a través dos concellos. Eu creo que tamén os concellos, para os concellos vai ser un instrumento moi importante para tomar, para ter en conta en futuras accións. Aproveitouse o acto para presentar tamén o Plan da Cultura Marítima de Galicia Horizonte 2030, un documento único e pioneiro tanto a nivel nacional como a internacional, no que se recolle un conxunto de accións co fin de protexer e conservar o patrimonio marítimo galego. É o resultado dun intenso traballo de campo por todo o litoral. En el recóllense tamén 100 medidas a aplicar antes do ano 2030, para avanzar no seu coñecemento, preservalo e poñelo en valor, tanto en Galicia como no exterior.